Xa estamos de volta, benvidos os que se enganchan agora connosco en Vigo a debate. Falamos de adiccións nos xóvenes. Dicíamos na primeira parte deste programa que preocupa datos, 2 de cada 10 estudantes de 14 a 18 anos teñen xogado con diñeiro no último ano. Eso din as enquisas, din os estudos. Estamos ante esa crecente preocupación. Nesta segunda parte quería centrarnos un pouco en saber detectar a adicción, Juan, porque sí que falaba desde que agora mesmo pois ese tonteo, esa primeira conexión co mundo dos videoxogos, co mundo das casas de apostas, esa Coca-Cola, esa primeira aposta entre todos, pero en que momento cruzase esa barreira e xa estamos falando dun adicto? En xeral, quero decir, despois poderíamos ver os criterios diagnósticos do xogo de azar, da ludopatía ou do trastorno por xogo, que é como se chama ahora, non? Pero a mí sempre me gusta falar de tres fases, que é o uso, o abuso e a adicción, quero decir. Claramente no uso temos que ser conscientes da realidade social, do que estábamos falando, regalo estrela, promoción, publicidade, quero decir, no Estado español o 78% da ciudadanía xoga algún tipo de xogo de azar. E se incluímos o sorteo do Nadal, entón nos iríamos a un 80 tanto por cento. Entón temos que ser conscientes. Claramente, dese 78%, pois o 71 ou 70% realizan unha práctica, digamos, social, lúdica do xogo. Quero decir, o xogo de azar, pois compro un décimo, Entón, ese é un porcentaxe de xente que está practicando un uso normalizado, un uso lúdico do xogo de azar. Despois empezaríamos a falar do abuso, quero decir, que cando unha persona empezas a ter algunha consecuencia negativa, pero realmente non lle leva a ter unha situación de dependencia ou de adicción. O propio abuso e as consecuencias negativas que ten ese abuso en determinadas personas provocan que collas polo camiño do medio, entón que pases a fase de adicción. Comentaba antes do programa, quer decir, non hai menores adictos ao xogo, clínicamente, porque non poden estar diagnosticados. Quer decir, non hai un diagnóstico que podas aplicar a unha conducta que non podes realizar legalmente, claro. Pero si tendes moitísimas chamadas de... Pero, en cambio, o que temos é, nesta fase de adicción, moita percepción dos pais, dos centros escolares, que realmente, ben, é de medios de comunicación, quero dicir, estamos falando aquí de adicción e, ao final, se entramos neste parámetro, o que teríamos que falar sería de abuso ou das consecuencias negativas da utilización das novas tecnoloxías. Se nós temos os datos que falábamos antes e que acabas de repetir do estudes do DADES, de Rial Boubeta na Universidade de Santiago, do estudio UNICEF, que precisamente estaba dirixido por Antonio, o que temos moi claro é que hai un abuso dentro da utilización deste sector da poboación. Chegan os centros clínicos para tratamento? Pois a maioría non. Quero dicir, a maioría non. E cando chegan o propio centro de tratamento ten que estipular unha serie de normas que imposibilitan primeiro un diagnóstico, quero dicir, por deontoloxía, que María nos podería falar, temos que ter os pais ali diante, temos que diferenciar moi ben os problemas de conduta ou os problemas relacionais que poida ter o rapaz co tema da adicción en sí. Bueno, por exemplo, nós acabamos de sacar a nivel do Estado español un test de evaluación para persoas adultas de videoxogos que non existía, validado científicamente. E isto se está comprobando e se realizou porque nós, nos centros que dependen da Federación Española, comprobamos que había moita xente que os seus oríxenes eran polo tema dos videoxogos, que despois trasladados ao xogo de azar. Entón, eu o que diría ao final, bueno, a adicción ven marcada por unha cuestión básica, que é a pérdida de control. Quero dicir, é cando a sustancia, ou neste caso a actividade, é superior á túa forza de vontade, tú eres consciente de que tes consecuencias negativas, pero non és capaz nin de minimizar, nin de deixar o xogo. É dicir, tú tes unha total falta de estructura cognitiva e de valoración personal para poderlo
para poderlo deixar pola túa conta, non? Eu que son adicto ao tabaco, e teño que confesar que son adicto ao tabaco, pois exactamente pasa o mismo. Eu ás 11 da noite me estou acordando do tabaco e pensando que me estou envenenando, que me estou reducindo o tempo de vida, e ás 7 da mañán o meu constructo mental é totalmente distinto. Por un que fume non vai a pasar nada, aparte así deixo de mover as mans, estou moito máis... Bueno, pois isto é o mismo que lle pasa a un adicto a calqueira tipo, sea sin sustancia ou con sustancia, non? Que o síndrome de abstinencia, a ansiedade, a falta de control, a realización de constructos mentales para justificar unha volta a realizar a mesma actividade, é aí onde, en base aos criterios diagnósticos, en este caso do DSM-5, no caso do xogo de azar, poderíamos establecer un diagnóstico concreto. Dende FOAMPAS, que se lle pode pedir aos centros escolares? O que lle queredes pedir neste senso? Hombre, pois, información ás familias, instruccións e axuda para esos pais e nais que non temos o control sobre as tecnoloxías que usan os nosos nenos, e sobre todo formación aos nenos e o profesorado e os nenos, pois vendo casos reales que sexan palpables e visibles para eles, de que esos non é algo que a mí non me vai pasar, sino que é algo que me pode pasar. María, como se trata unha adicción deste senso? Bueno, pois hai que diferenciar lógicamente cando o grado de adicción, ¿no? Que o que nos estamos enfrentando, como ben decía, explicábanos Juan, hai diferentes, bueno, pois pode ser un abuso, unha dependencia ou realmente unha adicción. Entón, primeiro temos que ver en que estadio está o rapaz. O traballo tamén é, sin dúbida, tamén volcado na familia, non só no pequeno. E temos que, lógicamente, bueno, pois poñer unhas normas, unhas pautas, unha serie de reforzos positivos, reforzos negativos, para conseguir ese, digamos, que deixe realmente, non? Que haya un límite no que non vai a ser que o deixe paulatinamente, non? Vamos a exixir a ese menor que deixe totalmente de apostar ou de xogar a este tipo de... bueno, a este tipo de apostas, señan deportivas, non señan deportivas, o que señan. É verdad que o tratamento é complicado porque todos os seus compañeiros, todos os seus amigos van a seguir facendo isto, van a seguir xogando e van a seguir permitindo. Logo, sobre todo, é moi recomendable, incluso antes do tratamento, que os papás, que na escola, que todos en general, que as sociedades empecemos a devolver os chavales que realmente teñen que tomar conciencia deste problema, que non é un xogo divertido, senón que é algo realmente que podeche meter, bueno, pois nun trastorno psíquico grave, vale? Por outra parte, temos que estar moi pendientes porque hai papás que creen que, bueno, pois que cando un pícaro empeza a ter problemas de adicción, suele ter que ver con, bueno, pois con xente que realmente, bueno, pois ten moitos amigos, está, bueno, pois en un grupo social amplio, bueno, que é unha persona popular, por decirlo así, pero na clínica nos estamos encontrando que non, que moitos destos pequenos son pequenos que, bueno, que son aislados, que non teñen demasiados vínculos sociais cos compañeiros e que precisamente están utilizando, non, estas apostas pois para sentirse que teñen algún tipo de relaciones ou de vida. Logo, moito cuidado tamén con estos nenos que, bueno, pois que o mellor non siguen ese perfil que todos esperamos, pero que tamén, bueno, pois están metendo en isto. Como detectalo? Parece moi importante. Un chaval que cando chega, como ben decíamos, quere se meter na habitación, non quere estar cos demais, que continuamente fai uso do móvil, que o ves angustiado, que ves nun estado de nerviosismo continuado, que de repente te chega con uns picos elevados, ¿no? Como de moita satisfacción, ou ben moi derrotado. Temos que pensar que tamén, como ben decía Juan, estas persoas ao final acaban tendo sesgos cognitivos, acaban distorsionando o seu pensamento, incluso chegan a ter unha especie de pensamento mágico, como unha adivinación, eles saben xa que van a ganar e demás. E encontrámonos tamén, por desgracia, na práctica clínica, que sí que encontramos estos casos, aínda que son pouquiños, como ben dice Juan, porque non son reconocidos polos papás, vale? Encontrámonos tamén casos nos que
incluso podemos parecer sorprendente, pero que incluso os papás non é que fomenten, sino que non lle dan importancia a isto. Sobre todo pasa naqueles chavales, quizá un poquinho máis maiores, falamos de 16, incluso 17, 15 anos, que xa levan un tempiño apostando e que además son bons, además perciben cartos. Entón, os papás o que nos dicen ás veces na clínica é: bueno, é que non é tan importante, como lle vou decir que non aposte, se mira o que acaba de ganar, si que se pode ganar casi así a vida este chaval. Entón, claro, encontraste con unhas respostas realmente que son, pues, difíciles de manejar, ¿no? Cando os papás teñen este pensamento, é difícil que os nenos tomen conciencia de que verdadeiramente isto é un problema. Logo, o primeiro nestos casos é ter unha intervención cos papás, e facerlles ver o realmente importante que se traballe con estos pícaros. Penso que tamén é moi importante a terapia de grupo neles, vale? O que vexan que é algo que lle está pasando a máis persoas da súa mesma edad e que además si teñen un problema, no? Que vexan casos máis severos do mismo que a eles lles está pasando. Hai que ter en conta, e o dicíades todos, a adicción ás apostas pode levar a problemas de saúde mental, problemas efectivamente económicos, de rapaces incluso que, bueno, pois que poden chegar a roubar ou quitarlle diñeiro aos pais ou vender cousas. Que chegan de maneira habitual, Paula, a quitar diñeiro aos pais, a roubar os compañeiros, incluso a cometer pequenos actos delictivos nas rúas para conseguir esas pequenas cantidades. A saúde mental é un tema que tamén nos preocupa a nivel como pais, porque, bueno, estamos vendo moitos casos de nenos con problemáticas non só por bullying, sino por suicidios, por autolesións, por problemas importantes que non están sendo atendidos porque non hai suficiente capacidade no equipo psiquiátrico ou psicólogo. Hai moitas familias que se ven abocadas en estos tempos a ir a privada, pero que non todas as familias, sobre todo os de centros públicos, poden permitirse este tipo de intervencións que non son, que a Seguridade Social non chega a todos, efectivamente. Efectivamente, estamos tendo moito problema ahora mismo con isto. É verdade que, además, este tipo de tratamientos son tratamientos, por desgracia, moi costosos, porque non é cousa ir un día a semana ou unha hora. Logo, hai moitas familias que están tendo estes problemas e outros, e que derradeiramente, eu que traballo na privada, vemos diariamente moitas familias que non poden acceder ao tratamento. É unha verdadeira pena, porque estes nenos, que son, ao fin e ao cabo, os máis perjudicados, siguen avanzando na enfermedade, siguen avanzando no trastorno mental, e ninguén está facendo nada. A min encabróname, quero dicir, encabróname esta situación, pero me leva encabronando 32 anos, quero dicir, a sanidade pública, volvemos ao mismo, ao final é que teñen que aparecer as cativas de Barcelona ou as de Oviedo, quero dicir, entón todo o mundo nos botamos man a cabeza e tal, pero aos 3 días sae a convocatoria dos psicólogos clínicos no Sergas ou no Sistema Nacional de Saúde e vemos que seguimos igual, cun ratio o máis inferior de toda Europa e sin ningún tipo de preocupación. O sea, sempre é a base de titulares moi masivos cando a administración se pon. En cambio, non fai unha estrutura, tanto no tema da saúde mental como no tema das adiccións. Quero dicir, nestes momentos, as adiccións comportamentais, as adiccións sin sustancia, son adiccións marxinais para a estrutura sanitaria, é dicir, nos seguimos preocupando das adiccións con sustancia do consumo, que encima teñen uns ratios de efectividade moito maiores, quero dicir, non estamos falando do SIDA ou de algunhas historias destas, pero sempre que falas do tema de ludopatía, do tema de trastorno por xogo, da administración autonómica, etc., bueno, pois é unha cousa así como moi... Bueno, vale, moi ben, veña, seguide funcionando, facedes moi ben, sodes cojonudos e tal, pero non vamos a facer nada máis, non? E isto é a preocupación, porque a sociedade non se está movendo por estes parámetros. E se hai 30 anos ou hai 40 anos o tema do xogo era un problema de vicio, un problema de degeneración, un problema de que eras mal pai, de que eras mal fillo, de que eras unha persona psiquiátricamente especial,
Tampouco penso que agora a solución o tema de integrar directamente o tema das adiccións co tema de saúde mental. Sí que é certo que existe comorbilidade entre as dúas situacións, pero que as adiccións, tanto as de sustancia como sin sustancia, como o comportamento na idade infantil, deberían levar a unha práctica moi específica sobre ese tema. Que claramente, se incidimos neses aspectos, quero dicir, vamos a evitar outro tipo do índice de suicidio e tal. E con respecto ao que decía María antes, quero dicir, o estudio de Antonio Rial Bubeta da Universidade de Santiago, realizado sobre máis de creo que ao final, 14.000 alumnos de muestra, nos certificaba o 20 e tantos % de rapaces entre 14 anos que xogaban, pero a cifra que era máis dramática era que o 40% dos pais deses rapaces sabían que estaban xoando. Máis rapaces que rapazas. Si, o tema de perspectiva de xénero casi prefiro que o falen elas, porque a min dame vergoña pensar que tanto na operativa dos videoxogos ou dos xogos hai unha masculinización e hai un estigma, un doble estigma con respecto á muller, e dai podería falar do nivel de acceso incluso aos recursos clínicos, os recursos de tratamento. Nós neste momento, despois de 30 anos, conseguimos que o 10% foran mulleres, cando os estudios de prevalencia nos dicen que estaríamos falando de cada 3 personas con adicción unha sería muller, o sea, estaríamos falando dun 33%, e en cambio nos recursos de tratamento e intervención, bueno, chegamos este ano ao 10% e casi nos aplaudimos, quero dicir. Sí, tamén o vemos nos centros, non? Temos o último estudio que recollimos, pois hai un 0,8% de prevalencia no xogo nos rapaces varones e un 0,2% nas mulleres, que en este caso sería favorable para as mulleres, pero que tamén evidentemente o xogo non están están máis enfocados aos rapaces que ás rapazas, neste caso. María. Efectivamente, é verdad que hai, bueno, pues, determinados problemas que afectan máis os homes que as mulleres, sí que é constatable, ¿no? Que é verdad que nestes temas de adicción, uso de novas tecnoloxías, aínda que todos podemos, bueno, pues podemos caer ou podemos chegar a ter un problema, é verdad que máis a prevalencia dos homes, igual que, por exemplo, en trastornos de alimentación a prevalencia sigue sendo máis das mulleres, das nenas, das adolescentes. Neste tipo de, bueno, pues de adicciones sin sustancia, realmente vemos que o maior porcentaxe de homes. Aínda así, penso que isto pode cambiar en calqueira momento, non temos que pensar que a educación ten que ser igual, como decimos sempre, para homes que para mulleres, para nenos que para nenas. Por lo tanto, penso que o mellor que podemos facer nestes casos é concienciar ben, como temos falado os 4, os papás, para que eles señan o modelo e tamén, bueno, esa figura de autoridade que seña quen pon a normativa, quen pon o límite e, sobre todo, quen gestiona ese uso, a lo menos cando os teñan na casa ou nesos espacios máis controlables. Para terminar, unha mensaxe, non sei que podemos dicir para intentar acadar un momento de tranquilidade para evitar esa preocupación que existe, bueno, para que os datos ou para que o vindeiro ano se volvemos a sentarnos nesta mesa, digamos que ten disminuído, non? A aposta entre os xóvenes. Eu diría dúas cousas. Primeiro, a conciencia de que a administración, a sociedade, as autoridades, os profesores, todos os moitas patas. Cada un pode facer e pode poñer un grado de area. E despois, bueno, por rematar con un mensaxe positivo, decía Allende, ser xoven e non ser revolucionario é unha contradición hasta biolóxica, non? Entón, tampouco podemos demonizar os cativos, quero decir, nós temos unha xeneración posterior, ou mellor, posterior en 2 niveles a miña, que claramente está moito máis preparado, está moito máis informado, e só lle temos que dar a posibilidade de que teñan unha intervención directa na construción da sociedade que les queira. María. Eu creo que sí, que os seus referentes sociais deberían
modificar a súa forma de ver pois todos estes componentes que vemos nas redes sociales, está aí todo isto que están a diario a ver, non só nos anuncios na tele, sino tamén nos anuncios pois nas redes sociales e demais. Creo que debería que haber dade unha volta e todos por da nosa parte e cambiar unha sociedade que está... Pero evidentemente sí que tes razón, eles son funcionalmente digitales máis, chegan a máis cousas e non todo o que hai na rede é malo, sino que hai que saber como usalo e sobre todo hai que saber que non todo o que hai na rede é real e que non todo é malo, hai cousas que se poden sacar da rede moi interesantes e moi positivas para os rapaces. María. Totalmente de acordo con vosotros, penso que prohibir tajantemente nunca é o camiño, e menos para un adolescente ou un joven que vamos convertir eso no seu obxeto de deseo. Logo, que temos que facer é formar e formar. O punto máis positivo que vexo de todo isto é que, efectivamente, últimamente estamos tendo demasiadas noticias negativas a nivel de saúde mental. É verdad que isto penso que a volta positiva que nos vai vir é que todos temos máis conciencia de o importante que é a nosa gestión tan emocional, a nosa gestión das emociones e dos pensamientos. Penso que cada vez os papás danlle máis importancia a todo isto, ¿no? A que os nenos e incluso eles mesmos sepan como gestionar estes impulsos, ¿no? Esta frustración, como toleramos a frustración, como lle enseño ao meu neno a como gestionar o seu enfado. Penso que todo isto fainos chegar a este punto actual no que lle estamos conseguindo dar un pouquiño de máis importancia a todos os aspectos psicolóxicos, ¿no? Dos nenos, dos maiores, etc. E por apuntar, penso que tamén entre todos, como sociedade, podemos facer algo. Claro que podemos facer moitas cousas. Fijadevos, incluso podemos promover, penso eu, e María e Foan va podernos decir, eu penso que en todos os coles, en todas as clases de todos os coles, seguro que temos un papá informático. Un vai haber. E se non vai haber un, en todos os segundos. Vale, pois ese papá poderlle facer un chamamento e dicirlle, mira, estamos preocupados por isto, podes vir unha tarde e enseñarnos a todos os papás da clase como temos que facer para saber, bueno, pois controlar isto nos nosos rapaces, non? Saber como temos que manejalo, onde temos que ir, como temos que ver si teñen diferentes usuarios, porque eles lévanos a delantera nesto, é verdad. Entón, temos que ter recursos. E penso que é igual unha maneira fácil, eu xa vos din algún datiño de onde poder acceder, pero o mellor é iso contando cos nosos propios recursos. Vámonos ao cole, que papá é informático, vente unha tarde, axúdanos a entender como temos que facer isto. Sí, a aplicación como tribu é como en global, eso se perdeu un pouco, non? Ahora tendemos máis a individualización das persoas, e cada un está no seu rincunchiño, e sí que eso tamén se perdeu un pouco, a información entre pais, a corresponsabilidade na educación, etc. María, sí, moitísimas grazas por acompañarnos. A vos. Juan Lamas, moitísimas grazas. Gracias a vos. María Ferreiro, moitísimas grazas. A vosotros sempre. E a vos, espectadores que nos están vendo, volvemos o vindeiro mércores aquí en Vigo a Debate. Ata logo.